Ola a todos, benvidos e benvidas un día máis ao meu canal de YouTube. Son María Mera, actriz, presentadora e mamá. Hoxe vou vos falar dunha tenda, da tenda Mi Mami es Lista, que está en Vigo, na avenida Fragoso número 87. É unha tenda que vende todo tipo de artículos para bebés e para nenos, así que imos alá. Ben, pois como vos digo, nesta tenda podedes atopar todo tipo de artículos para bebés e para nenos, un sinfín de marcas diferentes, e podedes atopar desde carriños de bebés, desde menaxe para os nenos, dende portabebés, que sei, absolutamente de todo. E ademais, algo que me parece moi interesante desta tenda é que ten un apartado de compra e venda de artículos de segunda man e tamén de aluguer de cousiñas seminovas para os nenos, que me parece unha iniciativa maravillosa, así que todas as persoas que queirades sacar cousas dos vosos fillos da casa que xa non utilizades, por iso vos aquí a páxina de Mi Mami es Lista para que podades entrar e preguntar, porque ademais teñen servicio de recollida deses artículos e aí, pois ademais, negociades ou falades co equipo de Mi Mami es Lista, que é maravilloso, e ademais de gañar espacio na casa, pois tamén podedes gañar un diñeiro, así que pareceme unha idea maravillosa, e tamén que tamén podemos axudar as persoas que ao mellor non poden gastarse tal cantidade de diñeiro para conseguir as cousas dos bebés, e que ademais sabedes que hai cousas que quedan prácticamente novas, que quedan prácticamente sin utilizar, e que a verdade dá mágoa pois tiralas ou telas aí guardadas sen que nadie as utilice, non? Así que sabedes que aquí tedes un apartado onde podedes contactar con Mi Mami es Lista, e eles pois van a casa a recollervos as cousiñas e podedes aí facer un negocio de compra-venda estupendo, e ademais podemos axudar a un montón de persoas. Vou vos contar como coñecí Mi Mami es Lista. Coñecía só por redes sociais, de ver a actriz María Castro e Marta Larralde que colaboran con ela, con esta tenda, con Mi Mami es Lista. Entón, pois a raíz deste segundo embarazo, puiden contactar con eles e colaborar ao longo deste embarazo, así que veredes máis cousas, máis colaboracións con eles. E así que, bueno, pois tiven a oportunidade de coñecer a tenda físicamente, de coñecer a todo o equipo de Mi Mami es Lista. De verdade que fan un traballo maravilloso, a tenda é espectacular. Teñen un montón de cousas e o trato é inmellorable, así que pois estou moi contenta de poder colaborar con eles, e pois a raíz desta colaboración pois xurdiu poder asistir a unha presentación dun novo carriño do que quedei realmente abraiada, e do que vos quero falar hoxe. Ben, pois acudín a unha presentación dun carriño da marca Jules, unha marca que non coñecía para nada, que me gustou moitísimo coñecela porque ten cousas que hai que valorar. Nesta ocasión, a presentación que facían era o carriño Jules Hub, que é un carriño que está pensado para xente que ten pouco espacio, ou para xente que vive na cidade, que ten uns ascensores moi pequenos, uns pisos pequenos. Bueno, digo cidade, pero realmente hoxe en día pois falta de espacio creo que temos casi todos, non? Entón pareceme unha idea boísima de coñecer esta marca, de coñecer este carriño e de compartilo con vos. Como vos digo, o carriño é espectacular. Ata o momento é o carriño máis compacto, máis práctico, e sobre todo o que máis me chamou a atención, porque eu non vos vou a contar todo, pero o que máis me chamou a atención é que ten unha opción que podedes escoller, que é a de poñer un capazo duro ou un capazo brando no carriño. Un capazo duro é o capazo típico que coñecemos todas, que todas sabemos como é, que é o que sacas, que non se pode apenas nin dobrar, nin facer nada, non se pode nada, ocupa un montón de espacio realmente, pero neste caso ten unha opción que se chama un capazo brando, que a mí me pareceu como unha iruga, un capazo brando, que este incluso pode dobrar como se fora unha silla de paseo. Nun só xesto, dobrase o capazo, que me pareceu, digo, que idea máis boa, porque cando vas, por exemplo, no maleteiro para metelo, que tens que desmontarlo, non, aquí non se desmonta nada, aquí doblase todo nun, mételo no maleteiro, incluso na casa, e fai o servicio igual dun capazo duro, o tamaño é o mesmo por dentro, o bebé vai estar perfectamente igual, de seguridade perfecto, así que pareceume o que máis me chamou a atención a min e todas as persoas que estábamos aí na presentación. De feito, creo que moitas delas escolleron xa nese momento ese carriño pola falta de espazo que tiña, e sobre todo con esa opción do capazo brando que me pareceu increíble. Deixo vos por aí a foto para que o vexades. E tamén vos deixo aquí a páxina web de Jules para que entredes e miredes toda a información que queirades. Despois, ademais de ser un carriño que
compacto, que se dobra por todos os lados, da igual como poñes o capazo para este lado, por outro lado, que a veces sabedes que hai carriños que só valen dunha forma. Este vale de todas as formas, é práctico, cómodo, é pequeno, o espazo é o mesmo que calquer outro carriño. Non sei como consiguen que, aínda que é un carriño baixo, si que ten, por exemplo, un mango extensible, cousa que agradecemos os papás e as mamás que somos altos, que eu xa tiven pois algún carriño que decía, jo, estou moi baixo e é incómodo para min que son tan alta, aínda que o bebé vaya no capazo baixo, porque é máis ergonómico que un carriño que sexa alto, iso sí que ocupa moito máis espazo, pero pode estar igual baixo pero ter a opción de mango extensible, como ten este, non? Entón me fixei niso porque iso sí que me pasou cun carriño que tiven e dixen, mira que boa idea, moi boa idea. Esa foi a vantaxe máis grande, do mango extensible, o capazo brando, iso é unha cousa que eu non coñecía de ningunha marca, non sei se vos a coñecíades. E despois unha cousa que me parece moi interesante é que sabedes que unha vez que deixan de utilizar o capazo e a silla de paseo que é máis armatroste normalmente, que logo sempre cando andan compramos outra silla que sexa máis lixeira, pois neste caso xa non teríamos que comprar esa segunda silla, xa sería 2 en 1, porque a silla é tan lixeira de por sí que é imposible atopar unha máis lixeira. Ademais que se respalda, que se reclina absolutamente de todo, que ten todas as vantaxes, así que, bueno, pois nada, se buscades un carriño práctico, tedes pouco espazo, queredes comodidade, podes levar incluso como se fose unha maletiña, pois este é o voso carriño. Iso quería compartilo para tamén compartir a marca esta, Joules, que non a coñecía en absoluto e para que vos lle botedes un vistazo. Outra das cousas que me gustou moitísimo desta marca é que é unha marca que coida o medio ambiente desde principio a fin, desde que crea de toda a creación dos seus carriños e toda esta filosofía desta empresa está pensada para cuidar o medio ambiente, así que dixen, jo, que boa idea, porque non coñezo ningunha marca que faga isto. Por cada carriño que venden, eles plantan un árbore, e isto non é de boquilla, tedes toda a información na página web, podedes seguir o crecemento da árbore, o sea que é maravilloso, dixen, jo, que boa idea. Ademais, todo o proceso que teñen de embalado dos produtos que venden, pois fano con material, por suposto, de cartón reciclado, pero ademais, vou vos enseñar aquí, podense convertir unha vez que abres o produto que compras, ese cartón, en vez de tiralo, pois ten unha opción de facer pois como un xoguete para os nenos, para facer unha figura para eles. Mira, aquí, por exemplo, podes ver, neste caso é unha cabeciña de cervo, tiña pois a opción de unha xaula con paxariños de cartón, que de feito había moitos nenos na presentación que só querían estar coa xaula, un montón de formas para facer co embalado que teñen as caixiñas que vos traen nas que veñen os produtos, así que parece unha idea maravillosa. Esta e moitas cousas máis, non? Pero xa que por iniciativa teñan o cuidado do medio ambiente, pois pareceme pois unha boa escolla para ter un carriño pois que sexa respetable co medio ambiente. Así que deixo vos aquí a página web tamén de Joules, por se queredes mirar. Este era o carriño Joules Hub, esta línea que, iso xa vos digo, super práctico, super cómodo e ademais que vale a pena, porque que teñamos unha marca que coida así o medio ambiente, pois pouco máis hai que dicir. Ademais da liña Joules Hub, tamén hai outra que é a liña Day, que coñecerei dentro duns días e que vos falarei deste carriño, pero tamén vos teño que dicir que en algunhas destas liñas pois tedes unha forma de personalizar os carriños de todo tipo de cores, pero cando falo de tipo de cores non digo as básicas, branco, negro ou azul marino, non, estou falando de poñerlle os mangos rosa, verde, azul, violeta, as cores que queirades, podelo personalizar como queirades, poñerlle frases, poñer o nome do vosso bebé, o que queirades. Eu quedei alucinada, dixen, jo, que pasada. Ademais que, bueno, pois é unha forma divertida de poder os papis crear o teu carriño de toda forma e cor, non? Así que nada, esa foi outra vantaxe que me gustou. Ben, pois creo que non me esquezo de nada máis, deixo vos aquí a página web de Mi Mami es Lista, a página web da marca Joules, por se queredes botar un vistazo. Eu simplemente quixen compartir isto con vos porque pareceume algo novo que eu coñecín e que me pareceu moi interesante, entonces penso que tamén a outras mamás e outros papás tamén vos pode parecer interesante, sobre todo pois para esas persoas que non teñen espazo na casa e que están buscando un carriño que sexa práctico, cómodo e que ocupe pouco, pois eu non coñecín nunca opción como esta, non? Isto por un lado.
E logo, pois, tamén coñecer a tenda de Mi Mami es Lista, que é unha tenda que temos aquí con un equipo galego maravilloso, con ese apartado de compra e venda de segunda man, que me parece unha iniciativa maravillosa, así que tamén me pareceu interesante compartilo con vos. E logo, pois antes de marchar, quero aclararvos que isto non me pagan absolutamente nada, que eu fago isto simplemente porque me gusta e porque como estou colaborando con eles, pois digo, pois todo que a información que recolle e que se xa interesante vou a compartir cos meus seguidores, que para iso está creada esta canle de YouTube, pero quero aclarar que non me pagan absolutamente nada, e non vayades pensar que falo aquí de Jules e de Mi Mami es Lista porque hai diñeiro por detrás, en absoluto para nada. Simplemente, pois nada, era algo que quería compartir con vos que me parece pois moi interesante. Así que ao longo destas semanas fareivos máis vídeos de Mi Mami es Lista, falando de diferentes artículos que estamos probando e que me gustaría compartir con vos, a ver que vos parece. E nada máis, moitísimas grazas por seguirme, mandovos un bico enorme e vémonos para a semaninha a ver se falamos algo máis desta pequeniña de Lila, Un biquiño, chao!